facer un paseo interior polas túas murallas. Perdón, foi un pouco tenso. Vale. Antes vos contaba, para retomar un pouco, que esta xente que andaba a criticar e tal, pois imaginade que de repente facemos unha cousa, e facemos desaparecer a toda esta xente de Lugo, os criticones. Eso significaría que, o sea, un fito histórico, que de repente unha muller que levase 3 meses en pasar pola perruquería, pasase pola Praza Maior, sabes, e non lle pitasen os oídos, nin escuitase ninguna crítica, nin nada. Eso sería tan inaudito que seguro que virían xente de universidades de todo o mundo, franceses, a Sorbona, por exemplo, algo así, sabes? E despois de moito deliberar sobre este tema, chegamos á conclusión de que a única explicación razonable é que a néboa impediu que as supercriticonas avistasen a súa víctima. Estou seguro de que incluso farían un redes especial